TikTok é unha rede social principalmente enfocada á rapazada. Sí. E claro, que pasa cando a xente que cumpre xa anos, que fai anos, que xa peina canas, entra en TikTok, que ten dificultades para entender o que di a chavalada. Lingüísticas, sobre todo, porque de repente está todo prácticamente en inglés. E incluso os vídeos que están feitos en galego ou en castelán, pois teñen palabras en inglés. E hai que poñerse a tono, porque de repente aquí Mr. Mike Wazowski dixo de 3 palabras unha en inglés, se vos fixastedes, porque se están apoderando software, Sí, é que só dixen spyware. Spyware. É a única Foi cousa que me suficiente como para que non che escoitara o resto da Pero frase. eso non é de TikTok, eso xa viña de antes. Claro, pero bueno, Viña TikTok moito de antes. é o rei dos anglicismos, sí ou non? Por exemplo, teño aquí unha que se utiliza un montón, que é o hashtag. Hashtag. Como é en galego? Cancelo. Cancelo. Que se me dixe unha palabra fea, pero é preciosa. Hashtag. É como, pois, os como se di? O metal dos... Non me sale agora. É das portelas, non? Non, pero o que utilizan os abuelos para facer unha porta... Somier. O somier. Sí. Recorda o somier, a mí o cancelo recorda o somier. O feísmo. Claro, por eso digo, sí, que é hasta original, estuvo ben pensada aí. Sí. Feísmo sí ou non? E o hashtag é o que che fai ter isto que acabas de comentar ti o do algoritmo. Pode ser. Cantos máis jascas, máis cancelos, tascas. máis a máis xente vas a chegar, non? Supostamente. Pensas que eres Supostamente. libre, pero logo a inteligencia artificial vai te levando por onde ela quere, tío. Exacto. É que é unha falsa sensación de liberdade constante. E logo temos a palabra trend, que en verdade é como unha vez que dis trend, podes acabar a decir tendencia. Ou trenza. Xa, é verdad. É unha tendencia, pois algo que está de moda, non? Como o exército meque. E despois, por exemplo, esta gustame moito. Hoxe veñemos a contar unha story time. Que é unha story time? Sabedes o que é unha story time? Sí, Tiño un pero concepto na cabeza, pero non sei a palabra. Sí, É pero un rollo de mima, o que me pasou outro día. Eu diría cancelo como che conto. Claro. Por exemplo, en vez de cancelo, story time, cancelo, como che conto. Pois son personas que contan unha movida, anécdota, que lles pasou outro día, dunha forma moi interesante e dinámica para que te quedes aí escoitando como, pois, atopou un gato pola calle. Así, de sinxelo. E logo, temos a palabra que me gusta moito, e isto reláxame moito ver estes vídeos, os unboxings. Que significa unboxing? Abrir a lata. Desembalar. Abrir as caixas é como abrir un paquete de toda a vida, pero dice unboxing e sona como algo importante. Os unboxing traen publicidade sempre, normalmente. Cancelo, publi. Porque xa estás abrindo un produto, non? Entonces aí xa está patrocinado. Nós, o exército meque poderíamos chegar a facer un unboxing do noso Houbo toldo. un unboxing o ano pasado, unha caixa, non te acordas que trouxo Xavi e empezou a sacar aquí, a sacar todo o que Ai, é temos aquí certo. dentro. É verdad, o que hai aquí, claro. Houbo un unboxing. Podemos facer outro. Gústame E o unboxing. título chamaba unboxing. E se hacemos un unboxing personal de cada un e nos abrimos e contamos todas as nosas miserias. Wow, eso é super íntimo. Eu pensaba que era cada programa. Dos meque. A verdade que sí. Mirade, despois teño outra que se repite moito, que é o haul. Haul. Haul non de entrada, haul. H-A-U-L. Que significa? Pois que salín e a gastar moitos cartos en roupa, vou vos enseñar o que trouxen e que me comprei, pero mañá vou devolver porque estou sin unha peseta. Basicamente son persoas que collen roupa e che enseñan o que acaban de comprar e despois non sabes en verdade se quedan con esa roupa que vida ou non. máis triste. Sí, bastante. Pero bueno, interesante concepto. E despois están os room tours, house tours, studio tours, que é basicamente que che enseñen donde viven. O sea, seguramente limparon o sitio a propósito para facer o vídeo. O resto do ano non o limpan, pero nese vídeo vai estar todo impoluto para darche toda a envexa posible, si ou non? Verdad. En unha pandemia, cando tiña chamadas chamadas de Discord e estas cousas, pedía xente que me fixera un room tour antes de falar, para ir a ver a súa casa. Eso mola. Mima. E máis, outro día facendo videoconferencia, o primeiro que dixo foi: Sí, Lidia, vas a facer un room tour? me interesan moito os room tours, tío, non sei por qué. É entrar na casa de alguén, ollo, Bueno, Iso é que moi algo persoal. íntimo. Pero é entrar, pero ti, o sea, guiada por a persoa que Sí, en verdad pode che enseñar o que quere. Claro, pode haber falsedade aí, Exacto. A máis A ver, vou rapidamente acabando, porque senón isto porque non xa vai rematamos. rematar o programa. Por exemplo, Hostia. canto queda? 10 minutos. Ai, meu Deus. La Pois xa liamos. acabamos aquí, é dicir, apetecíame falar do OOTD, que eu dicía, que é isto do OOTD? Outfit of the Day. É dicir, mira que me puxen hoxe, basicamente. Ou un pop, point of view, ese é punto de vista, Vos iba a dicir unha borrada. crush, amor platónico.
O pop vende moi antes, eso xa se usaba a principios do 2000 ou incluso antes. Bueno, así vos queda un pequeno breve diccionario de palabras que vos podedes atopar por TikTok por si aínda non vos enterastes do que significan.